Bueno, por boa tarde a todas e a todos. Damos entón, oímos dar comezo a este pleno extraordinario Corporación Municipal de Outes, donde, bueno, traemos unha serie de puntos que por diversos motivos en algúns casos non poderon ser tratados porque ainda non estaban os expedientes preparados no pleno ordinario de xuño e por tanto foi necesario convocar un pleno extraordinario. O primeiro punto da orde do día é un punto, este sí que sabeu o pleno anterior, que é a aprobación do acordo de cooperación entre a Consellería de Vivenda, Planificación e Infraestructuras e o Concello de Outes para a realización de obras en materia de urbanismo, Plan Urbe. Bueno, como vostedes saben, porque xa foi tratado e non vou a reiterarme en profundidade, trátase dun acordo que queremos asinar coa Xunta de Galicia logo de que esta accedera a financiar con 70% dos fondos pois unha actuación que é a da conexión do paseo fluvial coa malla urbana da Serra de Outes, aquí xusto diante da Casa de Cultura, entre a Casa de Cultura e a Ponte. Bueno, é un proxecto que nos entendemos e dá continuidade ao paseo fluvial e que vai a servir para mellorar, bueno, pois, tanto o atractivo do que é a Vila da Serra como a accesibilidade por parte para os peóns, os peatóns en particular, non? Bueno, creemos que é un proxecto interesante, así o entendeu tamén a Xunta de Galicia. Bueno, un proxecto que custa algo máis, o orzamento algo máis de 90.000 euros, e como digo, bueno, pois vais a executar ademais en 2 anualidades, o Concello ten que aportar o 30%, a Xunta de Galicia aporta o 70%. Pouco máis porque, como digo, xa foi tratado no pleno anterior. Ten a palabra portavoz do Grupo Popular. Ben, neste punto que xa se trouxo o pasado pleno 27 de xuño do 2024, volvemos a reiterarlle que todas as actuacións son necesarias, pero desde logo que non prioritarias, motivo polo cal nos abstivemos na votación. Insistímosles que temos rúas e espazos urbanos na Serra, na Ponte na Afonso, no Cruceiro de Roa e no Freixo que necesitan de actuacións de forma urxente, e polo cal non votamos en contra, pero sí mantendremos a mesma postura e absterémonos. Nada máis. Moi ben, moitas grazas. Benegá, non ten vostede, Grupo Socialista? Boas noites. Con respecto a este expediente, bueno, decir que, como sempre, no Partido Socialista defendemos todas as obras que se acometan no noso Concello, entendemos que son favorables para o mesmo. E, aínda considerando que, ao mellor, eran máis prioritarias ou necesarias outras, pero, como dicimos, van ser benvidas para o desenvolvemento do noso Concello. Nada máis, moitas gracias. Bueno, moi ben, pois se non hai moito máis que comentar, se lles parece, procedemos á votación do acordo de cooperación entre o Concello de Outes e a Xunta de Galicia. Votos a favor? Abstencións? Apróbase o convenio cos votos a favor do Grupo de Goberno e a abstención do Grupo Popular. Vale. O seguinte punto na orden do día é a aprobación inicial da modificación do regulamento de funcionamento da piscina de Outes. Indicar que, xunto a proposta de regulamento, hai, bueno, pois, como xa foi comentado e tratado na comisión, hai unha emenda, unha emenda que ten varias partes, que o propio relator, por así dicilo, da proposta, o Concelleiro de Deportes, vai a comentar, e, se les parece tamén, comenta todo xunto, e, como xa está tratado cos distintos portavoces, pois despois votamos tamén todo xunto, se les parece ben. Entón, dou a palabra ao Concelleiro de Deportes. Bueno, entendo que por parte do Partido Popular entendo que vos chegou a emenda modificada.
Vale. Bueno, decir que a proposta que traemos aquí do regulamento da piscina municipal, o único que pretende, con respecto ao anterior regulamento existente, é adecuar as normas relativas á inscripción tanto de cursos como de seco como cursos de auga, así como a aclaración e adaptación de normas xerais das distintas actividades. Tamén se lle expoñen recomendacións de uso sobre as distintas salas e máis a actualización das condicións de uso por parte de entidades locais, sociais e ou deportivas, así como a formalización de convenios con estas entidades. Pouco máis que decir, que é o único que tratamos. É a emenda que afertaba ao artigo 4, 8 que se meteu e o 9, entendo que non... Bueno, doulle pé a que as comenten, foron tratadas na Comisión de Servicios pertinente e foron recomendadas por parte do Partido Popular un par de modificacións, actuámolas ou actualizámolas para que foran acorde á proposta feita. Nada máis, moitas gracias. Moi ben, ten a palabra o portavoz do Grupo Popular. Bueno, no punto 2 do pleno de hoxe traen, como ben acaba de indicar o alcalde máis o concelleiro, a aprobación inicial da modificación do regulamento de funcionamento da piscina municipal de Outes. Con respecto a esta cuestión, temos dúas cuestións a comentar. En primeiro lugar, volvemos a incidir que seguen sen ter unha orde na xestión municipal e novamente pagan aos veciños de Outes, ao ter que convocar un pleno extraordinario, o que supón un gasto adicional que se podría evitar, xa que non faría falta se este goberno tivera unha boa xestión nas previsións dos temas de interese para a veciñanza e incluísen o que hoxe se trae a pleno no pleno ordinario do pasado 27 de xuño, é dicir, fai nada máis que 3 semanas. En segundo lugar, tamén queremos destacar a aportación que o Grupo Popular de Outes manifestou na Comisión Informativa o pasado 11 de xuño, facendo melloras no regulamento que se pretende aprobar. Nada máis, moitas gracias. Moi ben, non sei se hai algo máis que comentar, non? Bueno, pois entón vamos a proceder a votar a aprobación inicial da modificación do regulamento de funcionamento da piscina municipal. Como saben, isto despois ten que publicarse no boletín oficial da provincia e estará exposto durante 30 días para posibles alegacións. Votos a favor? Abstencións? Apróbase cos votos a favor do Grupo de Goberno e a abstención do Grupo Popular. O terceiro punto é o expediente de aprobación do acordo regulador do prezo público de espectáculos organizados polo Concello de Outes. En este caso trátase dunha nova norma. Ten a palabra o concelleiro de Cultura sobre este tema. Ben, boa tarde. Hoxe teremos a pleno, efectivamente, a creación dun acordo para o establecemento de prezos públicos en espectáculos organizados polo Concello de Outes. Para nós, a cultura ten unha importancia fundamental, como non podría ser de outra maneira, e o que pretendemos facer con esta nova norma é darlle orden e forma, non? E tamén, sobre todo, darlle un valor público da cultura de cara á cidadanía, mas tamén aumentando a sostenibilidade da programación que organiza o Concello e tamén a sostenibilidade financiera do mesmo. Nós entendemos que é necesario dotar as obras culturais de aforo limitado, especificamente cun valor económico. A cultura debe ser accesible, pero tamén é unha industria económica moi relevante no noso país e fixar un prezo público non só axuda a financiar e mellorar a oferta cultural que ofrecemos, senón tamén que visibiliza este valor de xeito público, non? O Concello, desta maneira, equipárase coas prácticas habituais en cultura no resto do país. E, por poñer exemplos, noutros concellos inmediatos da contorna, pois hai prezos como, por exemplo, en Muros, entre 3,50 e 6 euros nas obras de teatro, prezos dende os 4 euros aos 10, 12 e incluso 18 euros en Noia. En Porto do Sor hai algúns eventos que se suelen cobrar tamén a 5 euros e, polo tanto, Outes neste sentido pois aínda non estaba pois nesta senda. Nós entendemos que é algo positivo, que se ten que facer pois tamén
para evitar situacións que se daban, non? Pois que, claro, ao ofrecer o Concello de Outes unha programación de altísima calidade gratuita, con reserva libre, pois tamén se daba a situación de que viña xente de fora e efectivamente pois podía disfrutar de obras de teatro financiado con recursos do municipio en detrimento de veciños que moitas veces quedaban sen entrada, non? Desta maneira, pois, quen veña, efectivamente, e benvida é todo o mundo ao noso Concello, que veña a disfrutar da nosa programación cultural, pois tamén axuda a financiar e a costear os gastos que derivan pois desta programación, non? Facilitaremos a través desta ordenanza e deste acordo de prezo a reserva e a obtención das entradas a través dun sistema telemático de reserva e con bono teatral. Justamente dentro deste acordo pois non só se regulan os distintos precios que poderán variar partindo dun prezo base de 3 euros ata un máximo de 7 euros nas compañías ou nas obras de teatro que teñan un caché maior a 4.900 euros, que polo xeral como moito adoita ser unha obra de teatro ao ano. O resto terán, na maior parte dos casos, ou ben, nalgúns casos, acceso libre ou un prezo moi reducido, como 3, 4 ou 5 euros, como moito, polo normal. E, evidentemente, pois, tamén establecemos bonificacións a grupos de idade, venses a xoves de menos de 30 anos con carné xove, maiores de 65 anos ou persoas en situación de paro, un desconto de 1,5 euros na entrada, así como establecemos a posibilidade, porque tampouco queremos deixar absolutamente a ninguén sin acceso á cultura, pois de se existen persoas en situación de risco ou en situación de pobreza que queiran acceder ao teatro, pois tamén de facerlle unha exención a través dun informe de servizos sociais, non? Isto faise tamén atendendo a demanda veciñal. Eu penso que é algo que se reitera. Os usuarios habituais do teatro no noso Concello levan demandando isto moito tempo. Levan demandando que se poña orde, que se poña un prezo e que se facilite efectivamente a reserva a través de outros medios, non? Remítome tamén aos datos do informe técnico. Os gastos previsibles habituais, ainda que evidentemente son variables porque os cachés das compañías varían ano a ano, pero o que se reflexa no informe efectivamente son 43.245 euros entre persoal, electricidade, combustible, todo este tipo de cuestións que se imputan como gastos, e uns ingresos estimados de 5.500 euros que van a axudar, pois, como dicía, a financiar algo. Claro, partimos dun financiamento a través de precio público de 0 euros, é dicir, dun 0%, e con este acordo pasaríamos a cubrir un 12,72% dos custos das obras de teatro e financiaríase con recursos propios o 87,28%, non? Nós creemos que é unha proposta necesaria, que ademais nos permitirá no futuro pois, estudar a posibilidade de adherirnos a outras redes de teatro que poderían aumentar a oferta ou incluso aumentar o financiamento de outras administracións ao Concello, e creemos que é unha moi boa medida neste sentido. Moi ben, ten a palabra o portavoz do Grupo Popular. Ben, xa dixemos en plenos pasados o que sabíamos que iba a pasar, que a suba de precios públicos iba a ser unha realidade, máis antes que despois, tal como quedou de manifesto na Comisión Informativa do pasado 11 de xuño, pero o que non nos esperábamos, de verdade que non nos esperábamos, era a creación de novos precios, neste caso para cobrar polos espectáculos, que sempre foron gratuitos e que en algún caso poden chegar a pagarse 9 euros por ir a algunha obra de teatro, a algún concerto ou a algunha actuación. Por outra banda, tamén quixéramos que nos aclararan a nós e aos veciños o artigo 4 desta ordenanza, donde di a Xunta de Goberno local poderá establecer unha relación de precios públicos previo ao anuncio público de espectáculos que serán suxeitos de tarifa. Sen embargo, despois aparece un cadro de prezos establecidos. E, por outro lado, nese mesmo apartado, no punto 1, di o precio estándar para a adquisición dunha entrada de espectáculo será de 3 euros en caso de non ser declarada de acceso libre. Isto quere dicir que, por exemplo, un concerto da banda dunha orquesta de Xenteguiño ou do goberno tena que declarar de acceso libre? Nada máis, esas son as cuestións. Bueno, ten a palabra o portavoz, non sei se quere vostede comentar algo, do Grupo
Pois o portavoz non. Ten a palabra o concelleiro de Cultura, por favor. Ben, bueno, antes de nada, por aclarar, non se preocupe que non imos cobrar un concerto da banda municipal, nin é a nosa intención. A nosa intención con esta ordenanza é en concreto os espectáculos que se celebran dentro do marco do outono teatral. Non nos referimos a outros espectáculos que se veñan organizando de maneira habitual dentro do Concello. Facémolo coa intención do outono teatral. E, efectivamente, o que vostede dicía, a Xunta de Goberno Local é quen ten potestade de marcar e de fixar os precios. Se non se fixan os precios, enténdese que son declarados de acceso libre. Cando se publica o evento, se teñen un prezo público, se foi marcado no Xunta de Goberno Local ese prezo público, anunciarase debidamente e a xente saberá se ten un prezo ou non. Neste caso, como dicía, a intención do Goberno é fixar un prezo para as obras de teatro que se celebran dentro do programa do outono teatral e aínda así non terían por que ser todo, porque podría haber algunha obra de teatro en concreto por os motivos que foran, poden ser de diferente índole, pois que fora declarada de acceso libre. Entón, esa é unha cuestión, non? Vostede fala de que incluso podría chegar a 9 euros. Eu falei da horquilla, hai na ordenanza, hai dúas horquillas posibles de prezos públicos, non? Unha é a que fixa o Concello en liñas xerais, que será a regra que realmente nos guíe a hora de establecer os prezos públicos na Xunta de Goberno Local, e a outra é, como pon no cabeceiro, nos espectáculos contratados polo Concello de Outes no marco das programacións realizadas en colaboración coa Rede Galega de Teatros e Auditorios e de acordo coas normas establecidas pola Axencia Galega das Industrias Culturais, a GADIC, o organismo dependente da Consellería da Cultura da Xunta de Galicia. Estos serían, no caso, nós deixamos aquí a porta aberta, non é algo que se vai aplicar inmediatamente, deixamos a porta aberta, como dicía na miña intervención inicial, para adherírmonos a outras fontes de financiamento, neste caso sería a través de Agadic. E Agadic, como vostedes deberían saber, xa que é unha administración que leva gobernada polo seu partido 15 anos na Xunta de Galicia, pois fixa uns criterios a hora de que o Concello se poida acoller esas axudas. O Concello de Outes, pois, tristemente, non ten ou leva moitos anos sin ter un apoio maior por parte da Xunta de Galicia a hora de celebrar o outono teatral. Realmente, a maior parte do outono teatral ou se financia con recursos propios ou se financia a través da rede cultural da Deputación da Coruña. E, bueno, claro, agora mesmo é unha das condicións que nos poñen na Xunta de Galicia pois para poder formar parte desa rede galega de teatros e tamén recibir ese financiamento e poder ofrecer máis obras de teatro. Pois ese sería o caso que mencionaba vostede, señor Francalo, de o tope de 9 euros. Realmente, na maior parte das obras de teatro, como dicía, o precio oscilaría entre os 3 e 5 euros porque son os cachés habituais das obras das compañías de teatro. En casos excepcionais, como dicía, máis probable que só fora unha ao ano, que sería unha obra que lle custara ao Concello máis de 4.900 euros desenvolver, pois 7 euros, claro, que supoñen realmente 7 euros nas 140 prazas que ten o Auditorio Municipal para financiar 4.000 ou máis de 4.900 euros de caché, non? Evidentemente non financia unha gran parte do custo. Nós entendemos que, como dicía, este é un paso necesario tamén para valorar a cultura, para darlle ese valor, para ordenar a reserva de entradas, para tamén facilitar que os nosos veciños non queden sin acceso ao teatro, para facilitar que os outenses teñan a posibilidade e que os visitantes tamén colaboren cos gastos deste teatro, como se fai en absolutamente a maior parte dos concellos de Galicia, que é o máis normal, que é o normal en todo o país. Non entendo, quero dicir, vostedes falan de que xa avisaban dunha suba de prezos públicos, pero como non se iban a subir, se que levan 20 anos a maior parte dos prezos públicos sen subir, que imos a falar agora efectivamente das actividades culturais, uns prezos, nalgúns casos, que levan dende o 2002 sin actualizar, cando evidentemente, e calquera veciño sabe, os custos da realización de calquera actividade pois van subindo co paso dos anos, igual que suben os cachés das compañías, igual que sube absolutamente todo. Nós o que intentamos é, con rigorosidade, como a vostedes lle gusta, pois xestionar a administración pública. Quere vostede comentar algo, sí? Sí.
Bueno, volvo a insistir no apartado do punto 1, porque simplemente vostede agora menciona que é por autónomo teatral, aí non indica en ningún lado, non queda aclarado. Por un lado eso, e por outro que di é que se cobrarán 3 euros para calquer espectáculo a non ser que foran declarados de acceso libre. Nós creo que trae unha certa confusión, que non queda claro, porque o do autónomo teatral nada máis que o acaban de mencionar vostedes nesta sala. Entonces aquí na ordenanza non aparece en ningún lado. E por outro lado, a pesar de que, bueno, vostede insiste na necesidade de que as tasas por espectáculos, perdón, a ordenanza de precios públicos por espectáculos que se leva adiante, ben, nós creemos que é un puramente recaudatorio, así o din os informes que se presentan, non son informes que fixéramos nós, que os fixeran vostedes, desde o técnico municipal, que menciona que non é outro que o de reunir fondos para o sostemento e o mantemento do citado servicio. Mesmo vostede di que dende a área de cultura entendemos que é positivo fixar un precio mínimo pola xestión e reserva das entradas e axude a financiar. Vamos, é puramente recaudatorio. Entonces, ata de agora este servicio era gratuito e a partir de agora polo que se ve que se vai a cobrar por el. Nada máis. De xeito moi breve. Sí, vamos a ver, bueno, tamén por engadir, tamén se dá moitos casos, claro, cando as entradas son libres, pois ten pasado e pasa moitas veces que como son gratuitas e non se dá ese valor, despois resulta que chega o día e por calquera motivo, pois fai o día e non é a primeira vez, e vostedes saben perfectamente que queda o auditorio medio baleiro cando estaban as entradas totalmente esgotadas con moita antelación, non? Pois darlle un valor, pois tamén evita ese tipo de circunstancias. Pero o que dicía vostede de que é puramente recaudatorio, home, se vostede lee o informe técnico económico que fala da cuestión económica, pois claro que vai dicir que se pasa a ingresar máis diñeiro e que unha parte importante, efectivamente, de fixar os prezos públicos é dotar de máis sostibilidade ao evento, ás actividades que se ofrecen. Pero iso non quita todo o que dixen antes. Eu penso que foi bastante claro na nosa exposición. É unha cuestión de sentido común que entende todo o mundo, sobre todo os usuarios habituais, como dicía, do teatro. A xente que ama o teatro e que ama a cultura enténdeo perfectamente e, como dicía antes, non lo piden, non lo levan pedindo tempo. A mí me piden en moitas ocasións a saída dos teatros e é unha cuestión de sentido común. Eu non sei se quere propoñer algunha emenda para non sei se non queda libre, quer dizer, o prezo estándar para a adquisición dunha entrada, vamos a ver, o artigo número 4, importe dos prezos públicos. A Xunta de Goberno Local poderá establecer unha relación de prezos públicos previo ao anuncio público dos espectáculos que serán suxeitos de tarifa. Dentro desos prezos que se establezan, e aí empeza a enumerar, é dicir, enténdese que dentro desos prezos que estableza, o prezo estándar para a adquisición dunha entrada para un espectáculo será de 3 euros en caso de non ser declarada de acceso libre. Vale? Dentro desos prezos que se establezan dentro da Xunta de Goberno Local. É dicir, no momento, como dicía antes, isto está pensado principalmente para o autónomo teatral, efectivamente, deixa esa porta aberta, porque imagínense vostedes que en algún momento temos a posibilidade de chegar a algún acordo con algunha administración para traer algunha obra de teatro a maiores fora dunha programación do autónomo teatral ou que chegamos a un acordo con algunha compañía ou con algún espectáculo en concreto, como fan noutros concellos lindeiros. Por exemplo, en Noia, algúns concertos específicos pois que requeriran dun cobro de entrada. Pois deixamos esa porta aberta por unha posibilidade, por ter esa ferramenta, pero a intención, e efectivamente, para o que se deixa a ferramenta, é para o autónomo teatral. Por lo tanto, a hora de fixar precios, a Xunta de Goberno Local, para unha actividade concreta, ou, mellor dito, para o programa inteiro do autónomo teatral, fixará unha lista de prezos. Dentro desa lista de prezos, o prezo estándar é de 3 euros, a non ser que se xa declarada de acceso libre. E dentro desos prezos, pois, ríxense por unha horquilla de cachés de compañía, é dicir, as obras de teatro que vayan entre 800 euros e 1.500 euros de caché terán o prezo base de 3 euros, as obras de teatro entre 1.501 euros e 2.350 terán 4 euros de entrada, e así sucesivamente ata o tope de máis de 4.900 euros con prezo de 7 euros. Eu penso que se entende ben, a non ser que teña unha proposta distinta que pois poderíamos falar dela.
Non faga réplica, Non por fago favor. réplica. Tranquilo, señor alcalde. Simplemente decir que o único que mencionamos, e volvemos a insistir, é que non queda absolutamente claro. Simplemente eso. Bueno, simplemente engadir que agora mesmo esta é unha proposta que vai ir ademais a publicarse o boletín oficial da provincia. En caso, xa que non se fixe unha comisión de haber algún tipo de suxestión ou de emenda, pois hai oportunidade de facela pois neste prazo. Entón, pois eu creo que non debería haber maior problema. Vale. Entón, vamos a proceder, se les parece, a votación do acordo regulador do prezo público de espectáculos organizados polo Concello de Outes. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Apróbase cos votos a favor dos grupos de goberno. Ben, o seguinte punto da orde do día é a modificación dos prezos públicos pola prestación de actividades culturais, deportivas e de interese público. Ten a palabra o Concelleiro de Cultura, Anxo Núñez. Ben, pois, como dicía na miña intervención anterior, existen servizos que presta o Concello, e neste caso actividades culturais, deportivas e de interese público, que pois levan, que agora mesmo teñen un acordo regulador de prezos que está desfasado, leva moitos anos sin actualizarse. Como dicía, os prezos están dende 2002, incluso diría que un céntimo máis barato do que aparecía no 2002, pero claro, os prezos, como todo mundo sabe, pois subiron astronómicamente dende 2002 e supoñen pois un maior esforzo fiscal por parte do Concello ano a ano, uns prezos que non se ven reflexados, non? O normal e o razonable é que os prezos axuden a financiar a actividade para o que se establecen, e a día de hoxe os prezos que tiñamos fixados dende o 2002 estaban financiando apenas un 18,70% dos gastos, é dicir, que o Concello tiña que poñer 81,30%. Estamos falando, ademais, duns gastos que rondan os 124.000 euros anuais para ofrecer pois, ese amplio abanico de actividades que para nós, efectivamente, son moi importantes, pero as cousas importantes hai nas que cuidar, e as cousas pois hai que mantelas, e manténdoas tamén require máis investimentos, require máis diñeiro, e polo tanto os ingresos tamén teñen que axudar cos gastos. Iso é un dos motivos, efectivamente, polo que se actualizan os prezos das actividades culturais e deportivas, e ademais penso que facemos unha proposta pero que moi razonable. Facemos unha proposta na que non se tocan a maior parte dos precios, só se modifican os prezos máis baixos, é dicir, nas actividades como manualidades ou as actividades da escola tradicional, que valían 6 euros ao mes. Falamos dunhas actividades que se imparten de maneira semanal, entre 1 e 2 horas, costaban, pois, o que dicía, 6 euros ao mes, menos de 3 euros ou menos de 2 euros en moitos casos, ou menos de 1 euro se contamos os descontos por varias actividades a hora. É unha cuestión de sentidiño, non, que tanto usan algúns. Pois, efectivamente, o que facemos é actualizar o precio, subimos ese prezo máis baixo a 10 euros, vale? E o resto dos precios mantéñense. E a cuestión sería que os descontos que se aplicaban a partir da segunda, a partir de agora vanse a aplicar a partir da terceira actividade, é dicir, descontos do 50% a partir da terceira actividade e descontos de familia de ata o 60%. Isto implica pois, que pasaríamos de 124.000 euros de gastos previsibles e estabanse ingresando alrededor de 22.000 euros dos prezos públicos, e con o novo acordo regulador pasaríamos a alrededor dos 33.000 euros anuais. Por lo tanto, dun 18,70% que se cubriría do que pagan os usuarios do servizo, pois pasaríase a alrededor dun 27,14% do servizo, non? Isto, claro, hai que ter en conta tamén os prezos reais destas actividades. É que na maior parte de concellos o prezo é moito máis elevado. Indo a Noia, por exemplo, a maior parte das actividades rondan os 30 euros. Calquera asociación, incluso do Concello, estamos facendo unha competencia desleal. Quero dicir, pois teñen os prezos moito máis elevados. E nós seguimos mantendo un prezo moi asequible. Facemos algo que
os gobernos anteriores non facían, por certo, cousa importante tanto en concreto no prezo que acabamos de aprobar de reserva de entradas para espectáculos do Concello, como nas actividades que non existía, engadimos un artigo para os casos de persoas en situación de risco, en situación de pobreza, que non queden excluídas. Pois, se existen, no caso de persoas que non poidan asumir os custos das actividades, pódese solicitar un informe a servizos sociais e facer unha bonificación ou incluso unha exención. É dicir, falamos de que son os prezos moi asequibles, completamente asequibles, con as actividades de grande calidade que queremos seguir ofrecendo e queremos incluso aumentar se é posible. E falamos dunha cuestión de ordenamento económico, é dicir, uns precios que levan máis de 20 anos sin actualizar e que, nalgún momento, evidentemente, por natureza económica, pois tiñan que actualizarse. Perdón. Bueno, moi ben. Ten a palabra o portavoz do Grupo Popular. Bueno, con respecto a este tema, só advertimos que a súa xestión económica só podería traer dúas saídas. Volvemos a insistir, subida de impostos e de prezos públicos, endebedarse ou as dúas cousas á vez. De momento, co que traen a este pleno, desde logo que estás a cumplir a nosa primeira predición, subidas de prezos públicos. Nada máis. Tens algo a comentar? A ver, sinceramente, xestión económica, endebedarse, claro, é que vostede entenderá que para non endebedarse os ingresos teñen que cubrir unha parte dos gastos. É unha cuestión razonable, non? Eu penso que é unha proposta totalmente razonable, que é o lóxico, é o propio, é o acaído e é o que hai que facer. E, sinceramente, nós imos seguir apostando polas actividades culturais do Concello, por dinamizar a vida social dos nosos veciños e chegar a cultura a todos os rincóns posibles, e isto é unha parte diso. Por iso tamén aprobamos fai uns meses a obra de remodelación da planta superior do Colexio de Roo para darlle un emprazamento digno a gran parte destas actividades tamén, porque entendemos que investir en cultura é algo bo, pero, efectivamente, o Concello ten que facer unha xestión rigorosa dos recursos e ten que actualizarse cos anos. Non pode ser que estemos funcionando en algunhas ordenanzas incluso con precios que vayan marcados en pesetas. Eso sí que non era rigoroso, e vostedes estiveron anos de bondos para actualizarlo e non o fixeron. É unha cuestión de sentido común. Nada máis. Non hai nada máis que comentar? Non. Bueno, pois entón, se os parece, vamos a proceder a votar esta proposta de modificación dos prezos públicos pola prestación de actividades culturais, deportivas e de interese público. Votos a favor? Abstencións? Apróbase cos votos a favor do Grupo de Goberno e a abstención do Partido Popular. Ben, o seguinte punto é o expediente 449-2024, modificación do réxime de dedicación dos cargos da Alcaldía e Concelleira de Obras e Servizos. Ben, de forma breve, pois logo de xa un ano de goberno, novo goberno e coalición, penso que o funcionamento deste goberno o día a día foise pouco a pouco asentando e consolidando, e propoñemos unha serie de cambios que afectan basicamente a dedicación á alcaldía, a dedicación, da alcaldía en primeiro lugar, e en segundo lugar a dedicación da Concelleira de Obras e Servizos, non? A proposta que se fai, en primeiro lugar, é que o alcalde, neste caso eu, pase a ter unha dedicación exclusiva a ter unha dedicación parcial. Isto, pois, tamén ten unha razón de punto de vista profesional, porque, desa maneira, a idea é compatibilizar a miña actividade profesional co labor da alcaldía. En segundo lugar, o que tamén se propón é que a Concelleira de Obras e Servizos, dona Alba Quintela, pase de ter unha dedicación parcial do 75% ao 100%, por tanto, ter unha dedicación exclusiva, asumindo tamén novas competencias. Nós creemos que este cambio que se propón non vai afectar o funcionamento do goberno, nin de logo a atención aos veciños,
E, bueno, pois parecenos que é perfectamente asumible e razonable e, ademais, bueno, pois, como por derivada tamén se produce un aforro económico relevante para as arcas municipais do redor de 40.000 euros anuais. Entón, esta é un pouco a idea do que se propón. Ten a palabra a viceportavoz do Grupo Popular. Moi ben, moitas gracias. O pasado día 21 de maio, o señor alcalde ditou unha providencia pola que, despois de expoñer a súa intención, lle pedía á Secretaría que informara sobre o procedimento a seguir para reorganizar as delegacións da alcaldía e para modificar o réxime de dedicacións. Ante un rogo feito polo noso grupo no pleno ordinario correspondente ao mes de xuño celebrado o pasado día 27, no sentido de que había moitas dúbidas e especulacións na rúa sobre se iba a haber un cambio estrutural no goberno e sobre cal sería a índole dese cambio, vostede, señor González, díxonos a nós e máis aos veciños que eran todos rumores e que polo momento o que nós apuntábamos non era nin tratable. Dixo eso a pesar de que vostede xa empezara a tratalo 6 días antes, cando comenzou o procedimento para implementar ese cambio. Así que, polo visto, o que vostede calificaba como rumores e asunto intratable, algo de base tiña. Quixéramos decirlle, señor alcalde, que consideramos que está moi ben que despois de 5 anos se dera conta de que o máis aceitado para os veciños de Outes e para os intereses municipais é que vostede veña menos por aquí. Isto non o digo eu, dío vostede mesmo, por escrito e firmado na súa memoria proposta. Di, esta alcaldía, considerando o máis aceitado por os intereses municipais, considera que é conveniente reorganizar as delegacións e modificar o réximen de dedicacións, para seguir dicindo que o cargo da alcaldía pasará do réxime de dedicación exclusiva, é dicir, o 100%, a un réximen de dedicación parcial do 20%. Resumindo, que vai a vir vostede menos por aquí. Pois, como xa lle dixen, neste punto, damoslle a razón. Empezamos a entendernos. Se vostede ven menos por aquí, moito mellor para os intereses dos veciños de Outes, como vostede mesmo ben di. En canto á delegación e reestructuración de competencias, queremos decir que, aproveitando a ocasión, ben poideron non esquecerse de novo de establecer con claridade de quen depende a agrupación de protección civil, porque, aínda que sabemos que quen ostente a alcaldía será o seu presidente, non estaría de máis que esa competencia estivese ben definida e claramente definida. Xa noutro orden de cousas, dado que vostede vai a disminuir a súa dedicación aos veciños de Outes, gustaríanos que nos explicase a nós e máis a eles como se vai materializar na práctica esta disminución. É dicir, cando un outense calquera queira falar co seu alcalde, como vai saber como e cando pode facelo? Como saberá se vostede está en modo 80% de non disponibilidade ou en modo 20% de disponibilidade? Pensamos que debería aclarar este punto. A min, personalmente, señor alcalde, paréceme que a perda de contacto e de conexión dun alcalde ou dunha alcaldesa cos veciños dificulta moito o necesario coñecemento da realidade cotidiana do concello, porque a inmersión na súa vida diaria é a que realmente dá o pulso do sentir da veciñanza, permitindo que a gobernanza poida dirixirse máis directamente aos asuntos e problemas que nos preocupan a todos os veciños. Iso penso, señor alcalde, que non se consigue pasando soamente de vez en cando por aquí, é dicir, figurando e non estando. Nada máis e moitas gracias. Vostede quere comentar algo? Sí. Bueno, sin dúbida, neste caso,
no Partido Socialista non imos entrar se vostede vai nos aforrar o 80, o 40 ou 20% do soldo. Entendemos que o soldo é necesario para toda persoa que desempeña un traballo, en este caso, o traballo que nos ocupa é o máis primordial do Concello, o do alcalde, o de alcalde de Outes. Entendemos que logo de falar con vostede sobre a súa proposta, imos ter un aforro en canto á súa nómina e á seguridade social, pero nós non imos estar dispostos a que este aforro de cartos signifique un deterioro do servicio que se ten que dar dende a alcaldía aos nosos veciños e veciñas. Pense vostede, señor alcalde, que o 90% das persoas que veñen ao Concello a protestar, a pedir ou a solucionar algo, preguntan polo alcalde, non polo teniente alcalde, nin polo segundo teniente alcalde. Isto, sin dúbida, é algo fundamental. No momento en que o Partido Socialista de Outes, o que eu represento, vexa e considere que o posto da alcaldía se atopa desatendido e que os veciños e veciñas de Outes que veñan a falar co alcalde non o teñan a súa disposición como debería ser habitual, seremos os primeiros en dar un golpe na mesa apoiando, se fai falta, unha alcaldesa ou outro alcalde que se acorde. Esperamos no Partido Socialista polo noso ben, polo seu ben, polos veciños e veciñas de Outes, que o seu posto este desempeñado como mínimo como estivo ata agora, e que este apoio que lle damos hoxe se atope justificado confiando en que este posto siga e quede ben desempeñado. Nada máis e moitas gracias. Bueno, despois dos... por favor, estamos en pleno, non se pode intervir por parte do público. Bueno, simplemente terei que rebatir un par de cuestións a diestro e sinestro, polo que estou vendo. Dúas cuestións, non? Os cambios que vostede apuntaba aos rumores, os cambios sustancianse no pleno. Evidentemente, inda que houbera unha proposta, esa proposta hasta que chega a unha comisión e chega a un pleno, non ten sentido, digamos, valorala desde o noso punto de vista, e foi por eso polo que se comentou deste xeito, non? En segundo lugar, non se preocupen vostedes, señor do Partido Popular, non me van perder de vista tan facilmente, non se preocupen, vanme ver a diario, sí, vanme ver, non se preocupe. Tamén, desa maneira, trato de que o compañeiro do grupo de goberno pois tamén este tranquilo, porque así me comprometín, non? Eu só quero tamén sinalar outra cuestión máis, porque aquí se dixo que a dedicación vai ser menor, é unha serie de cuestións. Evidentemente tamén hai unha proposta en paralelo que é o incremento da dedicación da concelleira de Obras e Servizos, que creo que ten demostrado capacidade suficiente para moitas cuestións e para atender, por certo, tamén moitas das demandas dos veciños, porque tamén é unha das destinatarias fundamentais desas demandas. Pero tamén quero indicar outra cuestión. Aquí houbo alcaldes, ao longo da historia deste concello, alcaldes que non tuveron dedicación exclusiva ninguna e desenvolveron a súa actividade como alcalde. Houve alcaldes que compatibilizaron o seu cargo nunha área de goberno, na Deputación, con a dedicación exclusiva aquí no Concello. Non sei se poñían un cartel tamén, como vostede nos indica, dicindo que tales días non vai estar. Houve un alcalde que foi deputado provincial dunha área de goberno, por tanto, que tiña que asumir tempo, entendo eu, xa que estaba gobernando na Deputación, estaba con dedicación exclusiva no Concello. E houve concelleiros que
no seu momento, tiñan unha dedicación parcial e puderon compatibilizala, bueno, pues razonablemente, igual que pretendemos agora algúns, coa súa actividade profesional privada. Por tanto, hai todo tipo de situacións. Cal é a diferencia? Que estes 3 casos que acabo de comentar eran 3 casos do Partido Popular. Esa é a diferencia. Esa é a diferencia. E vostedes, claro, como propoñemos nós, parece que non lles gusta. Bueno, eu pouco máis vou indicar, por menos polo momento, porque nos parece que isto é unha proposta razonable. Temos de... Ben, efectivamente, como ben decía vostede, os rumores non se valoran, pero vostede si os valorou, dixo que eran intratables. Segundo, ese alcalde do que fala vostede non tiña dedicación exclusiva na Diputación. E en canto á baixada de gasto a que vostede facía a alusión, claro está que se baixa o gasto, naturalmente. Faltaría máis que non se baixase se agora vai haber menos horas de dedicación para xestionar os asuntos municipais. A todo agora, na teoría, entre 2 persoas acumulaban o 100% de dedicación unha e o 75% outra. É dicir, unha media de dedicación do 87,5%. E despois desta reestruturación, a eses porcentaxes restanlles un 80% e súmanlles un 25%. O que dá unha media do 60%. 27 puntos e medio por debaixo de dedicación. Solo faltaría que con este escenario non disminuíse o gasto, era o que nos faltaba por ver. O gasto, efectivamente, disminuirá alrededor dos 40.000 euros que di vostede, exactamente 36.179,13. E sigue sendo, disminuindo eses cartos, o que lle custa o goberno de Outes aos veciños, ao Concello, a partir de setembro, será de 140.794,22 euros. Nada máis e moitas gracias. Quere vostede comentar de forma breve, por favor? Sí, a verdade é que é sorprendente, non? Bueno, sabíamos que este punto podía causar algunha intervención destas estas elocuentes que lle gustaba o Partido Popular, como se todo fora unha ultranza ao seu legado, non? Dende logo, é curioso, vostedes criticaban o custo do goberno, agora redúcese o gasto en adicacións políticas e tamén lle ven o problema de que se reduce a adicación. O Concello e os veciños van seguir igual de ben atendidos que ata o momento. Hai un grupo de goberno forte, hai un grupo de goberno que atende a veciñanza de Outes e, efectivamente, o traballo repártese. E no momento no que o alcalde non pode atender puntual, como pode pasar no día a día por calquera cuestión, incluso por unha enfermidade ou por un día que se vai de vacacións, pois, efectivamente, é un grupo de goberno que atende os veciños e que os veciños van seguir ben atendidos. O alcalde, ademais, acaba de intervir, traslada ese compromiso de atender pola mañá aos veciños, pola tarde e nas horas que faga falta, pero eu penso que vostedes tamén deberían saber, e ao mellor non o saben. Eu, polo menos, a nosa percepción do que é a política non se reduce exclusivamente a un horario de oficina. A atención aos veciños vai moito máis alá e, efectivamente, un político ten que xestionar en calquera momento do día, e non só un político, un goberno. E, efectivamente, como dicía, somos un grupo de goberno consolidado, que nos entendemos, que sacamos as cousas adiante, que imos a seguir facendo pese a quen lle pese, e vostedes seguirán lallándose no pasado, dicindo que todo o pasado foi mellor, pero nada máis lonxe da realidade. Vostedes deixaron un legado que non é a retribución, porque vostedes queren falar das retribucións políticas porque non queren falar de xestión, nin queren falar do seu legado neste Concello. E vostedes estiveron gobernando 40 anos neste Concello e deixaron un legado que é evidente. O Concello de maior perda de poboación, de maior perda de dinamismo de toda a redonda desta zona de Galicia. E esa é a realidade, e nós o que estamos intentando con todas as nosas forzas é revertilo, e ademais os datos demográficos xa no goberno anterior e minoría pois así o indican, e esperemos e seguiremos traballando para ir nese sendeiro de estabilización demográfica, de mellora de dinamismo económico, de mellora de dinamismo social e de mellora en xeral do benestar dos veciños de Outes. Moito que lles pese
As retribucións do goberno e a dedicación, o horario, mellor dito, o horario de oficina, non é o máis relevante nin o máis importante. O importante é a xestión que se fai e a atención que se dá aos veciños, que, como dicía, vai seguir sendo, e esperemos, porque todo efectivamente pode mellorar, esperemos seguir mellorando día a día, e dende logo ese é o compromiso do grupo de goberno e ese é o compromiso do grupo municipal do BNG, atender os veciños e atender as cuestións que demanda o noso povo. De xeito moi breve, eu apuntaba que a dedicación exclusiva que tiña o alcalde do Partido Popular no seu momento era no Concello, na que atendía labores de goberno na Diputación, non ao revés. En segundo lugar, vostede ven coa cantinela de que efectivamente ainda vai a supoñer 140.000 euros. Home, mire, eses 140.000 euros son bastantes menos dos que supoñía o goberno do Partido Popular en 2011. Hai 13 anos, donde supoñía en prezos daquel momento máis de 170.000 euros ao ano. 170.000 euros. Que pasa? Que é o que estamos falando. Vostedes poden facer o que lles veña en gaña. E o resto parece ser que temos coutadas as posibilidades. Desculpe que ainda non rematei. Estou dicindo, non rematei, mas non ten vostede a palabra. Con isto quero dicir que o custe que vai asumir agora o goberno, como se acaba de comentar, o custe no que vai incurrir, o goberno, é moi inferior ao que tiña o goberno do Partido Popular en épocas anteriores, cando os prezos, dende logo, eran moito máis baixos. Non há lugar, porque vostede xa tuvo opción de réplica. Sí, desculpe, tuvo vostede opción de réplica. Pois bóteme fora. Dígame, denos, é que non se pode mentir así desa maneira, denos a información que lle pedimos en agosto do ano pasado con respecto a iso, onde está plasmado eses cartos que vostede di. Eu traio datos e números cando falo. Señora Molinos, chamo a orden por primeira vez. Vale. Eses números están clariños, do goberno de 2011, e teños aquí, 2011. Por tanto, por favor, vostedes, de feito, cando entrou o decreto de Montoro, lémbrese, houve poucos alcaldes en España que tuveron que baixar o salario. E aquí houve un que tuvo que baixar, porque superaba os límites. E iso foi así. Que quere que lle diga? É así. E non é mentira ninguna, porque iso está recollido en todos os lados. E, por tanto, agora, desculpe porque estou falando eu, a hora de comentar cuestións sobre as retribucións do grupo de goberno actual, miren vostedes o que tiñan, porque teñen moito que agochar. Dito isto, rematou as intervencións. Vamos a proceder, se les parece, a votar este último punto. Modificación do réxime de dedicación dos cargos da alcaldía e concellerías de obras e servicios. Votos a favor? Abstencións? Apróbase cos votos a favor dos grupos de goberno e abstención do Grupo Popular. Bueno, pois con isto rematamos o pleno hoxe e quedamos emprazados para o seguinte, que en principio será o pleno ordinario de agosto.